Pontevedra é unha das candidatas oficiais para acoller o Campeonato Europeo Junior de Loitas Olímpicas 2019, unha cita para que compite con outras dúas cidades, unha en Moldavia e outra en Polonia. Segundo o alcalde, son moitos os motivos de querer achegar á cidade do Lérez un evento destas características. A razón pola que se fai tamén, ou a Federación Española e a Federación Galega optaron por facer aquí o campeonato en España e tamén en Galicia e Pontevedra, porque hai uns bons resultados en categorías inferiores, cadetes e xuvenís, campeóns de Europa, campeonas de Europa e do mundo, e para o 2019 estes loitadores e loitadoras serán xa juniors, non? Por lo tanto, temos unha base importante que está medrando e, polo tanto, a seguinte, o que queremos ao facelo aquí é darlle as máximas facilidades e que teñamos uns bons resultados, non? A comisaría da Federación Internacional visitou esta mañá a cidade e o pabellón municipal de deportes para coñecer de primeira man as instalacións que posúe Pontevedra. Dixo que se por ela fose sería o 100% na boa vila, pero que as outras dúas cidades que optan a acoller este evento son fortes e teñen experiencias de acoller citas destas características. Que sea positivo y estoy seguro por mi experiencia que Europa quiere venir a España y Galicia es una pequeña desconocida quizá a nivel europeo, pero se van a impresionar gratamente porque lo que es alojamiento y los hoteles y la comida y el trato va a ser magnífico. A reunión do Comité Internacional está prevista para o vindeiro mes de agosto en París, pero non será ata marzo do 2018 cando se coñeza o veredicto final. O alcalde xa adiantou que se non é desta, Pontevedra seguirá insistindo nos vindeiros anos para acoller este campeonato.